Falar de café en Boiro é falar de Toni Chaves. No seu local, a cafetería Ágora, situada na rúa Peonil, sérvense os mellores cafés da comarca, aínda que el por humildade non o diga. Os mellores non, porque non me gusta, non é un término que me guste tampouco, nin algo que busques, pero si ser unha boa opción ahora pois de disfrutar ou de consumir un bo café. Empezando por un bo produto de base, tratar de formarse o máximo posible pois para ter un bo resultado final en taza. Sendo moi novo, descubriu a súa paixón polo café, traballando no sector da hostalería. Unha paixón que co paso dos anos foi en aumento, montando primeiro o seu propio negocio e posteriormente formándose. Pulir eses defectos que adquires co paso dos anos traballando, sin ter a nadie que che paga un apunte, sin ter a ninguén que che pode dicir isto fais así. Vale, é como se levas 20 anos conducindo pero non pasaches por unha autoescola, non? Si, vale, conduces ben, levas ben o coche, pero hai cousas que non debes facer. Con moitos nervios, acode por primeira vez ao concurso internacional de baristas de Foz, no que competirá con profesionais e estudantes de centros de hostalería non só de Galicia, senón tamén doutras comunidades españolas e mesmo Portugal. De aí que estea considerado como un dos certames de maior prestixio dos que se celebran no país. E bueno, vamos a probar. Expectativas, non levo a aprender. Eu levo pois, como unha masterclass, unha maneira pois, de introducirme un poquinho máis neste café, no mundo do café, de coñecer a outras persoas, de compartir impresións e de tratar de mellorar, e saber como é. Con premio ou sen premio, o que si ten claro este hostaleiro boirense é que o concurso lle servirá de experiencia, e quen o vai a notar serán os clientes do seu establecemento, que de seguro recoñecerán o seu traballo e poderán seguir disfrutando dunha boa taza de café.